As aventuras de Minchi. Hola. Señores pasaxeiros, o Boeing 772 vai engalar con destino a Londres. Hola, Minchi. Ai, hola. Que tal? Pois ben. Que sorte que os teus donos te leven con eles a Londres de vacacións. Sí, ademais encántame voar. Estou desexando engalar. Ai, ese ruido. Isto non sobe. Tranquila. Tranquila, Minchi. Tranquila, Minchi, que non pasa nada. O avión é un dos medios de transporte máis seguros que existen. O teu voo vai durar máis ou menos 2 horas. Son só 2 horas, pero sabes que hai paxaros que poden voar durante moitos días seguidos. Ai, así non me vas tranquilizar. Mira, ese é o son que indica que xa rematou a engalaxe. Mais tranquila. Ai, sí, claro, pero eu creo que prefería voar enriba dun paxaro que aquí metida dentro dun avión. Por certo, que paxaro dicías que era o que facía os traxectos máis longos? Mellor investigamos e así tranquilízaste, vale? Sí, investigamos, sí. Aves migratorias. No parque, na praia ou no xardín. Podes ver os paxaros sobre unha árbore ou voando. Pero sabías que hai algunhas aves que poden voar durante moito tempo sen pisar o chan? A ave coñecida como andoriña mariña ten a mellor marca en viaxes máis longas. Mira este globo terráqueo. Aquí podemos ver os continentes. Recorda que son 6. América, Europa, África, Asia, Oceanía e a Antártida. Pois este paxaro realiza viaxes de 30.000 kilómetros de distancia. Así que pode voar desde aquí, desde o mar Ártico, ata aquí, os mares da Antártida. Só baixa ao mar para pescar e comer. Estas aves coñécense como aves migratorias e os seus voos son moito máis longos que os da maioría dos avións. Ai, mira ti, increíble. Vaya, isto sí que me tranquiliza. Eses voos dos paxaros durante horas, baixando só para pescar peixes no mar e así poder comer. Ai, espera. Ei, aquí! Teño fame. Vaya, sei que non pensan pasar nunca co carriño da comida. Oh, Minchi, viaxas nunha liña barata. Aquí só vas poder comer se os teus donos pagan a comida. Arrea, vaya, que mal. Da igual, pensando nos paxaros xa me pasou a fame e quedei tranquila. Por favor, señores pasaxeiros, informámosles de que imos atravesar unha zona de turbulencias. Turbulencias? Pero que son as turbulencias? Ai! O dono da lagarta Minchi, por favor, acuda á cabina. Está intentando pilotar o avión. Ai!